Ferretería Gallega é un dos negocios unidos á imaxe do casco histórico de Pontevedra. En plena Rúa Real, este establecemento cumpre 80 anos aberto. Esto es una empresa familiar, que la fundó un tío nuestro en el año 46, luego se marchó a Venezuela a hacer fortuna, estuvo allá 4 o 5 años y en ese trasvase le hizo el traspaso de la tienda a mi padre y a mi tío, cosa que cogieron en el año 46 y desde esa pues hasta hoy. Yo llevo aquí 52 años, que non son poucos. Hoxe recibiu a visita do conselleiro de Emprego. José González puxo a súa traxectoria como exemplo do potencial do comercio de proximidade para dinamizar a economía local e reforzar a fixación de poboación. Moi importante máis visibilizar este tipo de comercio, porque non deixe ser un comercio tradicional, falamos dunha ferretería, pero que ademais sabe pois adaptarse ás necesidades do mercado. Non? Eu simplemente botar un vistazo que hai aquí de mercancías e se ve que hai unha especialización, non? Eu viña lendo e conozco tamén a xente de Pontevedra que dice que o que non se atope na gallega é que non hai. A pesares da súa importancia, se a situación non muda nuns anos, esta ferretería gallega enfrontarase a un problema común no pequeno comercio, o relevo xeracional. Neste sentido, o conselleiro referiuse ao papel que xoga o bono remuda para contribuir a manter abertos estes negocios. El problema ahora viene que yo tengo 3 hijas y tengo una en Alemania, tengo otra en México y tengo otra que se me marcha ahora para Virginia. Entonces, nietos tengo 3, mi primo no le conozco novia, no está casado, no le conozco hijo ninguno y me da que con los años que tiene 60 se le va a acabar también la vela en algún momento. Cuando eso ocurra, pues quedará poner en la puerta. Muchas gracias por todo, agradecidos de por vida y hasta la siguiente. O bono remuda que o que fai é precisamente apoiar a xente que se vai, neste caso pois os que traspasan, e apoiar os novos que entran. Non? A idea, e este ano estamos traballando neso, é que haxa un período de transición no que aqueles que fan o traspaso pois de algún xeito convivan cos que collen a tenda para aproveitar ese fondo de comercio, ese coñecemento dos clientes e demais. Nos aí damos pois unha cantidade importante de cartos para, como digo, apoiar tanto o que se vai como o que vai entrar nesa transición. González tamén se referiu a outras medidas do Plan Estratégico do Comercio 25-30, como as axudas dotadas con case 4 millóns de euros para a digitalización e innovación, a mellora da imaxe e eficiencia e sostibilidade ambiental. Ademais, falou do impacto dos bonos Activa Comercio, que se activarán próximamente.